Buenos días a todos e a todas. A esta asignatura dun convenio entre o Concello de Cerdedo Cotobade e a Deputación de Pontevedra. Viñemos aquí para cambiar a forma de actuar nas estradas e que as estradas deben adaptarse ao territorio e non ao territorio ás estradas. Nese tramo urbano vais a adaptar perfectamente o entorno patrimonial que existe. Tanto os técnicos como non nos demos conta da importancia de que a Deputación fose sensible á hora de facer unha actuación pois con cariño, unha actuación con respeto, unha actuación servise para aproveitar ese espacio público, pero sobre todo tamén para pôr en valor ese espacio por onde pasaba esa estrada, non? Dado que vai ser unha estrada que despois se vai a transferir, non? A actuación ten dúas partes, ten, digamos, dúas zonas de actuación. Unha é no entorno da Capela de San Roque, que é, digamos, o primeiro tramo, no cal se fai unha zona de uso peonil que hasta ahora non existía, se fai medidas de calmado de tráfico, de tal maneira que a praza vamos a deixala toda en plataforma única, xeto, porque creo que vai ser unha recuperación, que o resultado final vai a quedar moi bonito polo propio entorno que teñe os valores intrínsecos patrimoniais que hai, non? Obviamente todo con calmado de tráfico, etc. En o punto de vista da Deputación, pois eu creo que vai ser un proxecto que vai a ser moi sensible con aspectos tradicionais da nosa zona. Por parte do Concello, pois significaría xa a terceira fase da reforma un pouco urbana deste lugar, no que continuamos dende o inicio coa reforma da Praza do Concello, a humanización da travesía autonómica e agora con este importante proxecto que hoxe firmamos aquí coa Diputación Provincial. Un convenio, pois, bueno, que demostra que entre institucións se poden chegar a acordos, que tamén demostra a capacidade de xestión do equipo de goberno local e no que podemos, pois, tratar de negociar directamente un convenio no que a Diputación, pois, financia o 70% con a cantidade moi importante e o Concello o 30%. É un espacio patrimonial que ademais está nun entorno onde hai moitos servicios públicos e, polo tanto, permitir que a xente teña unha accesibilidade universal a estes servicios públicos é fundamental. Tamén me satisface moito porque é unha mostra máis da aposta desta Deputación por cambiar o territorio, por cambiar a súa fisonomía. Teñen que ser os alcaldes e alcaldesas as que decidan que actuacións creen que son fundamentais e, polo tanto, levou un pouco máis de tempo, pero agora está en marcha de forma xa casi diaria a firma de convenios con os concellos da provincia e baixo estes principios de accesibilidade universal, de mobilidade, de seguridade viaria e tamén de recuperación do espacio público. Así que hoxe un día de satisfacción para esta Deputación, para a Presidenta da Deputación, para o Goberno da Deputación, porque eu sempre firmo en todas, senón...